Con un investimento de 135.000 euros, a primeira edición da Feira Agrícola de Bragança terminou con un balanzo positivo. O Executivo Municipal considera que os principais obxectivos foron alcanzados nunha iniciativa que pretende afirmarse como unha referencia para o sector agrícola da rexión. A pesar de haber aínda algúns aspectos a avaliar para futuras edições, a satisfacción era evidente entre os expositores. Ao longo dos 4 días do certamen foran establecidos importantes contactos comerciais, concretizándose vendas de tractores e equipamentos agrícolas, e os espazos de restauración registraron unha forte adhesión do público. Un dos momentos máis marcantes da feira foi o desfile de tractores engalanados pelas rúas de Bragança. A iniciativa superou o centenar de participantes e despertou a curiosidade de millares de persoas que asistiron ao percurso. A presidente da Cámara Municipal, Isabel Ferreira, liderou a caravana seguindo nun tractor conducido pelo vereador Ricardo Pinto nun gesto simbólico de proximidade ao mundo rural e aos profesionais do sector. Na Quinta da Traxiña, as actividades paralelas atraían visitantes de todas as idades. As familias encontraran un programa diversificado e as crianzas tiveran un espacio dedicado con iniciativas pensadas especialmente para elas. A innovación tamén esteve en destaque. As novas tecnoloxías aplicadas á agricultura mostraran como a digitalización, a mecanización e a agricultura de precisión son hoxe ferramentas esenciais para aumentar a productividade e a sustentabilidade das explorações agrícolas. Este aqui com 3 baterias e o depósito de sólidos na ordem dos 20.000. Se tiver pequenas áreas, o serviço é mais indicado. Se tiver situações de 50, 100 hectares, já começa a compensar. Okay? Estes equipamentos, a partir de 400 hectares de trabalho, Já rentabiliza. já paga. Se contratar 400 hectares a 45 euros, bota contas. Con unha estrella considerada ben sucedida, a Feira Agrícola de Bragança lanza agora as bases para crecer nas próximas edições, reforzando o papel do Concello como un importante polo de desenvolvimento do sector agrícola en Trás os Montes.